Opa, xentiña boa! Cousiña, sabedes cando falamos de isto, o que temos aquí, da cociña de neveira, da cociña que temos nas despensas, que aparecen así. Mira, hoxe imos facer un risotto, imos a traballar con un arroz. Neste caso, porque teño os espárragos, non? Xa os temos feitos de champis, xa fixemos algún cogomelo, con fungos, creo que fixemos algún de vieira e demais. Pero hoxe, co que temos na casa, con estas cousas que non son perecereiras, de feito, bueno, voulle meter isto porque o tiña, pero se non vai a quedar espectacular, con cabaza, cun embutido de cabaza. De feito, é unha vegetariano, pero cuidado, cos que non son vegetarianos tamén van encher o bandullo. Por aí non vai haber fallo. Un risotto sempre está arriba de calorías. E botamos o queixiño que ten a súa grasa, a súa potencia. Para os que poñen a disculpa, eu necesito carjar que pola tarde teño que traballar. Non pasa nada. Aquí hai garantía de calidade, de proteína e de calorías. Bueno, e para o embutido de cabaza. Embutido, bueno, porco, de tenreira, de carnes e tal, normal, non? Pero así de cabaza non resulta curioso. Eu penso que sí. Onde andará o Rafa Durán para ofrecernos estos grandes produtos que temos aquí, En Galicia non hai que andar por aí, polo mundo, non, sin salir da casa. Rafa, compañeiro, onde andas? Hola, Xoanqui, amigo. Oído en Nigrán, chef. Oído en Porto do Molle, no Val Miñor. Porque se queres embutido de cabaza, vouche levar o mellor embutido de cabaza do mundo, que se chama Calabizo, e está aquí en Nigrán, na provincia de Pontevedra. Que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. Por certo, sabes cal é a planta que máis asusta? O bambú. Vale, sí, vale. Bambú. Pilleino, campeón. Estou con Keila, presento-vos a Keila, que é unha das responsables do Calabizo. Sí, así que é un embutido de cabaza, non? Efectivamente, vegetal. Vegetal. Entón estou no sitio adecuado, non? Pois sí. Porque Xoanqui vai facer un risotto con co voso Calabizo e díxome vai ali onde este o mellor. E aquí estou eu. Ben, ata aí todo explicado. Que é o Calabizo? Que leva? Pois o Calabizo, como ben dice, é un chourizo de cabaza 100% vegetal. Solamente leva 7 ingredientes, que son a cabaza, mayoritariamente, non? Leva un pouco de cebola, un pouco de allo, o aceite de oliva virxen extra e as especias que leva un chourizo tradicional, que é o pimentón, o orego e a sal. Vale. E nada máis, sen conservantes nen aditivos. Non hai ningún segredo máis? Non hai segredo ningún. Por certo, isto é libre de gluten e de lactosa. Sí, libre de gluten, de lactosa e, como produto vegano e vegetal, tamén é libre de soja. E, ademais, non se embute en tripa, verdade, de animal. É unha tripa artificial feita de celulosa. Vegetal. É orixe vegetal, porque así conseguimos facer o produto totalmente vegetal, por dentro e por fora, é vegano total. E como se come este Calabizo? Pois pódese comer ao natural, pero é moito máis sabroso e rinde máis se o cociñades. Vale. Na plancha ou como ingrediente en calqueira receta que... Dime ti unha receita. Pois en tortilla de patacas queda estupendo. Aí está. Tortilla. En arroces, en pastas, en empanada de grelos con Calabizo queda... Eu creo que Xoanqui vai facer risotto. Ah, pois moi ben. A ver que fai con el. Xoanqui, estaremos atentos a esa receita. E Keila tamén, por suposto, como especialista no Calabizo. Moi ben. Graciñas por atendernos. A vos, grazas. Agur, compañeiros, espectaculares, boísimos, riquísimos. Ten unha recendo flipante. Moi ben,
É que totalmente, ao final pareces non botas de menos moito chourizo, con isto vas que máis solucionado. Hoxe estou contento, unha receita tranquilizadora, polo menos de conciencia, non? Hoxe non comemos carne nin pescado, hoxe vamos a portarnos ben e facemos unha receta vegetariana. Mirade, comezamos polo caldo. Que vos vou explicar dos caldos? Porque mira que non fixemos caldos aquí en esta Chegón. Hoxe vai de verduras, e ademais vou facelo nunha pota rápida. Sobra decir, non? Arroz, o básico e o caldo. Si tes un caldo, casi podes pasar do resto. Da igual, miramos. Como vamos facer? O caldo, eu cando fago de verduras, dependendo das verduras que teña na casa, vou aproveitar esas verduras na cocción ou non. Neste caso non vou aproveitar as verduras, non? Digo con isto, si somos un pouco sensatos e collemos e botamos a cebola en sí, botamos o allo porro a parte branca, botamos a cenoria ben cortadiña e tal. Despois todo iso, podemos aproveitalo, quitamos as ervas aromáticas, trituralo e aí temos para comer cunha culler. Incluso, moitas veces queda así un chisquiño espeso e botas uns graos de arroz e fas unha sopa de arroz con ese caldo de verduras ou fas con pasta, con fideo con número 0, fas esa sopa nese caldo de verduras e queda espectacular. Aquí o que queremos agora é sacar sabor para facer o arroz, non? Ben, como sacamos? Miramos, collemos, unha vez que temos lavada a cenoria, vai a ser rápida, Pota express. Vale, pelamos a cenoria, one moment, ameixeiras, platiño para o lixo, e veña, aí. Vale, como non temos que aproveitar a verdura como aquí queremos o sabor, vai así xa, Unha, van ir as dúas. E, por suposto, o rustrido do principio. Cal é o truco de aquí? O truco que queremos que suba o sabor do embutido. Por lo tanto, imos a sacrificar un anaquiño dese embutido de cabaza para metelo aí, para metelo no caldo. O pillades? Imaginade, pois, calquera outra cousa de xamón que facemos, bueno, pois sacrificamos un anaquiño da grasa do xamón para facer e aí subimos o sabor do caldo con identificándonos co sabor que verdadeiramente vamos a cociñar, que é o xamón. Neste caso, o embutido de cabaza. Cebola, un dente de allo que non pode faltar. Enteiro. 2 folleñas de loureiro, non lle botamos o ourego, que se vou a coller é unhas erviñas aromáticas. Xa ten, dixo que xa botaban eles o pemento doce, que usaban tamén para adobalo, que usaban o ourego. Por lo tanto, esos sabores xa os temos aí dentro. Non precisamos xa deles, non? Así que, esas verduras. Eu, neste caso, sí que úsase moito apio. Neste caso, cando estás... A min é particular, é unha cousa miña, O apio, cando estamos usando pemento doce, a mí non me vai. Ou unha cousa ou outra, pero a mí non me peja. Eso, oye, pois para vosotros tamén, depende tamén da receita que fagades. Mirade, o que estou facendo é coller a cebola. Esta parte de fora, isto non, para unha ensalada queda moi dura, pero para estes caldiños van moi ben. Sabedes? Entón, en vez de sacrificar unha cebola inteira, o que facemos é sacrificar a parte exterior desta cebola e a parte interior pode ir para unha ensalada. E así non vai... Oye, pois é un xeito de aforrar, sabedes? É moi importante, non? Poder... Mirad, a ninguén nos sobra, no peto. Ahora mesmo, como está a luz, ya temos que baixar e deixar de comer ou algo así para poder pagar as facturas. Vale, outra cousa que temos aquí limpiña, que isto é o que fai tamén un caldo espléndido, é a parte verde do allo porro. E como non encenda o aparato, vamos finos. Aí está, 9, 8, 7. Ben, aí, que vaya rustrindo. Que vaya rustrindo aí un pouquiño. A verduriña, o allo, o embutido. Ten a súa grasiña, vedes? Teño aquí unhas tixolas, unhas tixeiras, digo. Veamos, inda que aquí, como vai dentro, isto xa non o aproveitamos, sabedes? Uau, o aroma que desprende isto, Dios mío querido, que cousa rica. Bueno, pois eu creo que temos varios, así que vou sacrificar un enteiro, Sí.
Imos facer aquí un caldo que cando imos usar, se usamos para outras elaboracións, vai lembrar, ai, que rico, pero este caldo de que está feito. Ou unha sopiña. Non me digades que unha sopiña. Cando non queremos meter a xente que é vegana ou que non... Isto sube para arriba. 7, 8, 9. A tope. A tope. A sacar arumes. A pé de power, metinlle. Chisquiño de sal. Chisquiño de pimenta. E rostrimos. Eu moitas veces o fajo de noite e cando fajo os caldiños. Vine comigo, vamos para a pía. Auga quente e así aforramos chollo. Proporcionalidade, vale, na auga. Así ha de chegar. Proporcionalidade, digo que se queremos facer 3 litros non nos chejan con esas cáscaras de cebola. Damos algunha máis, non vai a quedar aí. Auga, chirle. Botamos algunha máis, claro. Pero bueno, na Pota Express non me digades que isto non é cousa rápida. Eu teño que facer o caldo, vou facer un arroz. Pota Express, punto. Vale, no número 1, adiante. Esperamos, vamos a empezar a preparar os ingredientes para facer... Aí, xa vou arrimando. O viño e o queixo. Eu boto final. Eu o queixo prácticamente non o cociño no risotto. Vai prácticamente... Hai xente que o bota a principio de todo e xa comeza. Hai que intentar buscar a velocidade do risotto sin o queixo, polo menos para min. Canto menos se cociñe, mellor. Vale, comezamos. Chisco de aceite de oliva. Aí. Aquí rostrimos a cebola. Igual que noutras veces, cando digo de facelo e torrado ben, agora non, a cebolida transparente. A ver, que tes? Que non me... Aí sí. Vale, imos por orden. Cebola. Vou preparar o allo porro. Isto non o tiro, isto vou non deixar aí, que isto gústame para outro caldiño. De feito, se podía aproveitar. Non sei se comentei algunha vez que estes peliños, cando son moi largos, agora non, estes non baja a pena, pero estes fritos están moi ricos, hai que lavalos ben. Eu entro nunha tixola e os fritos están moísimos. Vale, anaquiños pequeniños. O único que queremos que resalte aquí un pouco vai a ser o embutido e máis os espárragos verdes. É o único que vai. Isto é para aportar sabor, nada máis. Sen máis. Primeira cebola sempre. O allo porro tende a queimarse. Vale, unha cousiña preparada. Eso é. Aquí metemos tralla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ben que quente. E mentres, o que vou facer é pelar a cenoria e xa comenzar a cortar. Vale. Ben. Aquí igual, anaquiños pequenos. Como teño está? Aceite, ainda está. Faltalle un pouquiño. Pola metade. E aquí tamén, así, sempre asentando a cenoria. Son das verduras que máis accidentes provocan na cociña. Estudiado, Hai que asentala ben, senón é moi falsa. Para cortala. É moi falsa, enseguida vais o coitelo e ala vai o dedo. Despois a ver como queimos asar. Sin a xema. Moi ben. Bueno, que máis cousiñas? O dente de allo. Que non me falte o dente de allo. Xo decía Victoria Beckham, non? Viva o allo, non decía algo así. Ben. Ten unha rima moi bonita, allo. Sí. Veña, vai. Anaquiños tamén,
E de verdad, o orden vai a ir así, vedes? Cebola, isto e o allo despois. O allo nunca me gustou queimalo, é un xeito que... Sobre todo eso, bueno, eso é un wok de cociña, Xa sei que non parece, pero sí que o é. Aí traballase moi ben. Pero que pasa, isto non colle temperatura. Eu non teño encendido, pouco uso el solo, lo. Ahora, sí. Vale, e que nos queda aquí? Nos quedan os espárragos. Os espárragos xa sabedes, non? Como se limpan. Primeiro, pola villa, despois pola villa... Botades un pouquiño de auga e despois por donde rompan. Isto tampouco vou a tirar. Porque os cus así dos espárragos fan, de verdad, fan un caldiño tamén moi rico. Un auga de espárragos, inda que non sexa caldo en sí, non? Vale. E aquí, o que imos a facer vai a ir por dúas bandas, o espárrago. Por un lado, agora vos explico, espera, que senón me enrollo moito. Por un lado, van ir as puntiñas, coas puntiñas, hasta ao final de todo non imos a botar dos espárragos. E por outro lado, isto, ao final de todo, efectivamente. E agora, por outro lado, imos a quitarlle estas durezas así un pouco. Imos a quitarlle estas durezas e así me quedan limpos. Vai rustido. Mirade, vou chiscar un olliño mentras fais o caldo. E veunos ahora. Para mí o chisco dun ollo, para vosotros... Bueno, para mí máis, para vosotros o chisco do ollo. Parezco Rafa Durán, xa. Agora! Desde que levantou o pitorro ata que baixou, 10 minutiños. E o que temos aquí é unha virguería, de velo así só. Facédeo, non hai disculpa, para os caldos. Tendo as potas rápidas que moitas veces temos aí guardadas, debaixo non sabes que facer con elas. Ten que estar prácticamente todos os días. Eu fajo moito, Con ese aceite, as puntas dos espárragos, o que vamos a facer é marcalas e retiralas. Se empezamos a traballar con elas, e medemos a culler, damoslle voltas e tal, todas estas puntiñas se desfán. Entón, non nos interesa, porque ademais é a parte máis tenra, non? Entón, o que te interesa é telas xa cocidas para ao final de todo, cando xa non temos que darlle máis voltas, e poder empratar con elas, e disfrutar destas puntas de espárragos, vale? 8, 9, vale? Veña, para dentro. Culler de pau. Atentos, e isto xa vai para fora, vale? No momento que marco un pouquiño, aporta tamén sabor, este aceitiño. Os risotos. Algún dirá, eso leva manteiga, eso tal. É certo. Moitas veces, incluso hai xente que fai un 50%, non? Ou aceite de oliva máis manteiga. Eu a manteiga vou poñela ao final. Pode estar... que depende, se está máis rico ou non. Pode quedar máis untuoso con manteiga? Que depende, porque ao final de todo, co queixo e a manteiga é onde vamos a darlle esa melosidade que buscamos. Bueno, vedes como cambiou xa o color? Parece que están xa un pouquiño máis verdes. Mira, aquí tamén é outra cousa onde o fuciño traballa moi ben, Veña, vale. Non o vou a facer máis, xa comezan a estar un pouquiño brandos. Esto sí que non os vou a facer máis. Fora. Retiramos o dente. Que vos curva máis pasade... Vale, pois máis pasade... Isa, que pasa, compañeira? Home, non me dixeches que hoxe facía risotto? É poñer unha tixola... Non, pero dixetesme que hoxe vas facer risotto. Eu vou aprender. Risotto. Un risotto. Por eso, un plato desos modernos, que a mí non se me dá nada ben. A daquela veño para aprender. Non ten nada, filla. Bueno, pois, nada. quero que me expliques. Queres poñer os mandos? Ven para aquí. Os mandos de aquí, mira. Tes 8. Bueno. Colla a culler de pau, dá a volta por detrás. A ver, veña. Colla a culler de pau. Comeza aí a darlle unhas voltiñas. Vale, xa te lo arroxe todo aí. Teño todo Porque, preparado mira, para facelo. A ver, a verdade é que non se me dá ben este conto, porque o risotto é o que ten que quedar cremosiño, non? Ten que quedar cremosiño, melosiño. O así meloso. É moi doado de facer, en realidade. O que pasa Xa, que pero a mí non me queda así. Cal é o truco? Que lle hai que poñer para que me quede... Ahora che digo, mira, vamos ir pouco a pouco. O primeiro que vamos a facer é rostrir un pouquiño a cebola. A cebola, igual que en outros casos, sabes que en esta chevo decimos moitas veces, oye, que ten que dar pasadiña e tal, porque buscamos ese cheidiño de torrante. Aquí non. Aquí buscamos o sabor da ceboliña e que deixe aí a súa sustancia e tal. Vale, pero non así, buscamos ese torrante. transparente. Efectivamente. Transparente. Pero bueno, estás facendo moi ben.
Porque aparte deste, pensa que ainda precisa uns 15, 16, 18 minutos de cocción. O que, o arroz, despois? Efectivamente, polo tanto a cebola tamén vais a facer tamén. Pero digo eu, porque eu aquí isto teño moito dilema. Eu vou á tenda e ali hai 20 arrozos. Ahora xa os hai de Toda cores. a razón do mundo. Delgadiño, máis gordo, Hai de cal todo, collo? ahora mismo de todo, un redondo. Un redondiño para Un isto, con redondiño, risoto, non? claro. Vale. Despois non te compliques moito a vida, Eu che dou o consello, vais a salir ben igual. Mentras é un bo Sí. arroz redondo, que non sexa o longo, Que non xa sexa o está, lungo, claro. porque ese non queda cremosiño, verdad? Ese queda moi suelto. Para as ensaladas, sabes? Para as ensaladas xa queda moi ben, por exemplo. Pero aquí non, aquí o redondo. Mira, vamos a botarlle un chisquiño de Allo porro tamén. allo porro tamén dai un sabor. Bueno, Vale. nesta chivo moito usamos tamén, Si, o allo porro, moi ben. Este ten que dorar así como a cebola. Como a cebola. Voulle botar un chisquiño máis de aceite de oliva. Un Sí, pouquiño porque máis. xa está aquí. Esta é a cebola que chupa o aceite. Sí, pero despois volo a soltar. Por eso non é importante non abusar del, do aceite. Moi ben. Ademais- Dime. Ademais, despois, pensa que vai a manteiga. E temos que cuidarnos un pouco. Non nos A logo a dou- manteiga cando vai? Ao final? Ao final, casi ao final, sí. Pero iso é o que lle dá o punto cremoso? Entre outras cousas, Ou queixo, porque é aquel o queixo tamén, é un queixo moi graso. Pois eu non lle boto queixo nunca. Ao risotto? Non. Eu casi do obrigado, que está moi rico. Claro, é cando lle botas ti no medio para que faga ese cremoso ao final. Ao mellor 2 minutos antes de rematar. Mira, é como nas pizzas. As pizzas cando o queixo metes no forno. Sí. E cando o queixo xa pasa de marrón, mal vamos por aí. Vale. Porque quita o sabor, non sabes? E vale nos calquera queixo. Un que sexa grasiño, que teña grasa. Aquí o de titilla, calquera denominación de origen que temos aquí en Galicia, válenos. Eu tiña esa Moi cuña ben. na neveira, vamos relar un pouco ao final e vai igual. Pero se xo ter un San Simón da Costa ou algo así, boto igual, Pois daquela isto e non repetir na casa, Home, e cada máis está boísimo. E dixo eu, claro, se é risoto non vai ao forno como unha paella. Non vai ao forno. Aquí traballamos sempre aquí. De feito, a característica do risotto é o que estamos facendo aí. Sabes? É ir facendo ti. As verduriñas aí. estas. Efectivamente. É así? Que non collan torrado, estás facendo moi ben, Isa, de verdad. Dalle unhas voltas así de abaixo para arriba. Veña, aí, mira. Ah, sí. Moi ben, Xa moi está ben. mirando aquí doradiño. Isto Mira, ule... a que empeza a bulir, pois espera ahora que vai o allo. O allo, fai un oco, o volcán. Pa que dore tamén Para que aí, dore un non? chisquiño e ahora xa poñemos, ahora que xa o Sí. allo xa sabes que en 1 minuto 30 segundos faise. Sí. Ahora misturamos e xa ten a humidade da cebola para que non se nos queime. Pero temos a Genial. garantía de que cada un dos trociños de allo estuvo en contacto ca tixola e que sacou o seu aroma. Por iso o de Genial. volcán a mí é algo que me gusta moito. O de volcán, vou a quitar isto, perdona. A ver. Pareceme moito yo porro para notar. Mira que lle tiño dúdas a isto, ao arroz, porque claro, Mira. a verdade é que hoxe en día complicanche as cousas, ir facer a compra, Buf. que non é doado, iches. No, a ver, eu creo que debemos de simplificar o que as marcas queren, porque o que dis ti, madriña, E checas ali? Que arroz boto? E colles e dis, vou facer un bistec con patacas. E ora hai unhas bolsas que están de cores ali, negro, marrón, clariño, marrón oscuro, e dixo, mi madriña, esta pa aquí é? Sabes que? O que nos gusta a cociña, sempre andamos a cheirar esas cousiñas, Sí, que a ver. damos a volta, e miramos a ver como son as cousiñas, Para entonces... probar eso, é pero máis- aquí que máis leva ahora? Que lle boto? É máis Eses divertido. espárragos? O que lle imos Ahora, botar aquí mira, ahora? ahora imos a botarlle. Espera, que vou a coller, porque Xa senón... está aí moi, ui, o Xa está, non? caldiño. Ves, está aí. Ui, o caldiño en pota rápida. En Sí, pota señor. é como ule, Ai, olme moi ben, verdad? Sí. Mira, o de meterlle aí o cabizo, Uf, a que está guai. uf. A que sí, a que Ai, sube... olha que recende, madre mía. Me está dando fame. A que tomas así soliño. Aquí botamos unha cunca, non sabes? Bueno, sabes que pasa? Mira, este caldiño de osos así, ás veces no inverno bebe un vaso del quente. Home non, Sí. home non. Claro. Tipo, antes de comer, así como se fora un... Como se chama este? Un consomé, oh. Mira. Como se fora un consomé, non así. Vouche dicir Frouxo. outro truquiño para facer isto. Como Este. temos, vamos a meterlle un pouquiño, igual que fixemos o caldo para subir, ora, imos a meterlle un pouquiño desto e rustrir co allo, de máis que a cebola, así en anaquiños, isto ten que desaparecer. Ah. Vale. Isto se facemos así desaparece, pero vai aportarnos un sabor impresionante. Claro, esa é a maneira que despois dixan que lle botaría Xoan que para que tea tan bo. O E a xente non embutido de sabe o cebada. truquiño. Claro. Pero nós aquí como- contámoslo todo, ti contalo todo, vai. Todo, eu non me calo nada. A mí que me calen. Si no, esto vai desaparecer, xa verás.
ti dalle unhas voltas, Que machucanel, ben, e agora, madre mía. o que vai a ir prácticamente no último intre van a ser estes anaquiños. Que ben ule, de verdad. Que ben mule. Aí vai. Vale, vamos deixar este. Ahora, vamos a poñernos viño. Esto retiramos. Un Fora. viño tamén, a ver. Viño, mira, o viño. Media cunquiña, Vale. Ahora, a que cambio o cheiriño. Cando falamos e cando decimos, a que está un poquinho forte Sí, ahora ahora. está ole a... Claro, porque cando decimos do viño, do vapor, de cando está, cando se vai o alcohol. Sí. O fuciño xa verás ahora, vas a comprobar como dentro de 2 minutos, ou menos dun minuto, xa ves que cambia o cheiro. Cambia. Pois aí é cando se vai o alcohol. E aí é cando podemos xa botar o arroz e comenzar a traballar. E deixalo facer. E para que sea así melosiño, canto tempo leva este arroz? Que o dei, canto deixas ahora? Vai o Que quede pedir, cremoso. non sole baixar de 14-15 minutos e non Vale. sole subir de 20. Vale. Pero eso xa o vesti, O temos? Sí. Témolo, non? Sí, xa ole, sí, Vale. sí. Xa non ole tan forte o viño, non? Efectivamente, Sí, xa non perfecto. temos o alcohol. Pois xa está, vale. sí. Ahora, sigue remexendo aí, con cuidadiño. Moi ben, Isa. Aí polas paredes, así, Moi ben. baixando e subindo como envolvendo, non sabes? Sí. Eso é. Así, non, Paco, ben, Claro, aquí, moi dime. ben. Agora, comezamos a traballar o risotto e o único que temos que facer é botamos aquí dúas. Ai, amigo. E o risotto que leva máis cantidade de auga que se fora un arroz normal. O arroz ese que faz blanco para acompañar o bistec. Efectivamente, de feito, nunca precisamos así unha cantidade exacta, cambia un pouquiño. Ves o que hai que facer? Aí, pouquiño a pouco, ahora suave, imos remexendo, non temos que estar seguido remexendo, E ti diches que doado parece todo contigo, mira pa aí. Escoita, no momento que vexas que seca un pouquiño, Sí. botamos os dúas cuncas de auga. Volva a secar, botamos outras dúas cuncas. Volva a secar, botamos os... E así hasta os 18 minutos. Madre mía de mi vida. Cando quede 18 minutos, cando queden 2 minutos e cando botamos o resto dos ingredientes. Bueno, daquela eso xa me explicaches todo. Chiscamos un ollo. Chiscamos un ollo para Facemos polo esto. tupper. Home, isto merece. A ver, Oval, isto merece que trae o tupper. Hai que pajalle, se non é en especias. Chiscamos Veña. un ollo, veña, 1, 2, 3. Agora. Mirade, vedes, metemos aquí a paleta, vale? E vedes que na parte de atrás xa queda un surco seco, que xa non hai humidade. Pois este é o tema, aí é como ten que quedar. Ora faltan uns 2 minutos. Nestes 2 minutos é cando botamos o protagonista. Ahora, este é o protagonista. Antes fixemos un uso del para subir o sabor, pero ahora donde ten a presencia na boca é no arroz, que son as dúas cousas. O embutido de calabaza e máis as puntas de espárragos. Vai todo, aquí vai todo. Me vou cortar un pelo. Aí, os espárragos... Aquí xa non hai sobrecocción, non precisa máis. Está feito, é un embutido. Temos un saborazo. De verdade, eu xa probei o arroz, evidentemente, para saber se o gran está cocido, hai que probalo, non? Mirade, cousa rica. E agora é cando metemos unha noz de manteiga, aí vai, para dentro, e o queixo. Quédame remexer con moito cuidado, insisto, chamádeme pesado, pero sempre polas beiras. Metemos a culler pola beira e traballamos el así. O arroz rompe. Que teño visto, mirade. Vos dades conta que ao principio de todo ainda quedaba un pouquiño e que non, prácticamente non hai evaporación ahora mesmo. Pero vedes como se consiga a velocidade? Eso é, no último intre, ca manteiga e co queixo. Temos aquí o cabizo. Temos outros espárragos. Vou buscar un ollo, porque o único que me queda é empratar. Despedirme e paparme, perdón. Despedirme hasta mañá. Pero vale, na esquina da mesa estou me descubrindo. Un biquiño, ata agora. O prato vegetariano de hoxe imos a facelo cun embutido. Facemos un caldo rustrindo, as verduras e un anaco de embutido de cabaza. Deixamos cocer 12 minutos na pota rápida e mantémolo quente. Nunha pota ou wok rustrimos a cebola, o allo porro, o allo,
a cenoria, os talos dos espárragos e un anaco moi picado do embutido de cabaza. Incorporamos o viño e o caldo aos poucos ata que o arroz estea casi feito. No último intre, incorporamos o embutido de cabaza, as puntas dos espárragos, o queixo e a noz de manteiga. Remexemos 2 minutos máis, empratamos e listo para comer. Risotto, solamente decirlo xa digo, este tío é importante. Algo de pijo teño que facer, e botarlle o aire de queixo, vai por riba. Non deixedes de facelo, por favor, doado, entretenido. Ademais, podes xogar con el, eu queres que vos diga, pero a cociña é moi interesante, é moi bonita. E cando falamos de agarimo na cociña, referímonos a isto, sabedes? Un risotto, pois, é unha forma de estar aí en riba hasta que finalice. E buscar e ver o produto. Moitos dirades cando quedamos diante do forno mirando, sabedes? Dice, pero que miras, que estás mirando parece que estás mirando a tele. Non, estamos vendo o proceso de cocción dos alimentos. Aquí aprendes moitísimo, porque ves como o grao vai cambiando de cor, vai se poñendo por dentro branquiño, logo máis branco, logo transparente, probas e aí o punto. Faltalle 2 minutos. Bueno, un biquiño, unha aperta, o sorriso, por favor, sempre na cara. Ata mañán. Chao. Yum.